Sensibilizar a poboación para conseguir un uso eficiente da auga é o obxectivo da nova campaña posta en marcha pola Xunta de Galicia. A proposta foi presentada en Porto do Son pola Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático. Que tal? Moi boa noite. De seguido ampliamos esta información. Antes adiantamos outras novas da xornada en titulares. O Concello de Pontevedra non rexistrou incidencias relacionadas coa vaga de calor a pesares da alerta vermella. Así as cousas, o goberno local chama a manter a precaución. O alcalde de Rianxo e o presidente da Deputación da Coruña abordan nunha xuntanza o proxecto da futura residencia que o organismo provincial pretende construir na localidade. Máis de 44.000 persoas descargaron xa o bono peixe na provincia de Pontevedra. 1.400 son veciñas de Vilagarcía. Todo listo para a festa do mexillón e do berberecho de Vilanova. O Concello amplía a carpa gastronómica para acoller 600 comensais por quenda. O 15 de agosto celebrarase en Noia a travesía a nado solidaria. Os nadadores percorrerán o treito entre o porto de Testal e o Freixo. Estamos nas novas do día, comezamos. Pontevedra mantense en alerta polas altas temperaturas. O Concello continúa facendo un chamamento á precaución, aínda que esta mañá o goberno local explicaba que non se rexistraron incidencias graves por mor da vaga de calor. Tampouco se deu un incremento significativo das chamadas á Policía Local ou outros servizos municipais. Así as cousas, esta mañá a alcaldesa en función, Eva Vilaverde, explicaba que se tomaron medidas preventivas para salvagardar a seguridade da cidadanía e dos traballadores municipais e das empresas concesionarias, especialmente en áreas delicadas como limpeza e mantemento. Doutra banda, o Servizo de Benestar Social tamén está activo para detectar e atender calquera problema que puidera xurdir. Ademais, continúan medidas como a apertura das fontes ornamentais de auga como espazos de alivio térmico. Moi pendentes dende os diferentes servizos para dar conta día a día das medidas que se adoptan, pero, como digo, polo de agora a situación está controlada e a xente, pois parece que está tendo tamén cuidado e de aí que manteñamos as mesmas recomendacións de onte, como sempre, de hidratarse, non estar ao sol nas horas centrais do día, non practicar actividade física durante o día tamén, hidratarse, coidarse con protección, etcétera, etcétera, todo este tipo de recomendacións que se están tamén lanzando dende a Xunta, dende a Consellería, dende Emerxencias e tamén dende o Concello, e se é así, esperamos que a situación continúe controlada e sin incidencias nin problemas graves, que é o que todos e todas desexamos. A Policía Local de Rianxo vende iniciar o pasado 1 de agosto un dispositivo especial de vixilancia orientado a detectar a existencia de lume nos principais núcleos forestais do municipio. A campaña, que se prolongará durante as vindeiras semanas, ten como principal obxectivo previr o inicio e a propagación dos lumes, a medida que se realizará con roldas periódicas dos axentes polas pistas e vías forestais, enmárcase na tempada de alto risco de incendios e busca reforzar a seguridade nos montes do municipio. Dende o Concello lembran tamén a veciñanza que ante calquera indicio de lume é fundamental contactar cos servizos de emerxencia o antes posible, chamando o 085 ou tamén o 112 ou a Policía Local. E a Xunta de Galicia inicia unha campaña para tratar de sensibilizar a poboación polo uso eficiente da auga. A proposta foi presentada en Porto do Son pola Conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, que estivo acompañada polo alcalde da localidade, Luís Soujo, e o director de Augas de Galicia, Roi Fernández. Acompañada polo alcalde Luís Soujo e o director de Augas de Galicia, Roi Fernández, a titular de Medio Ambiente e Cambio Climático, Ángeles Vázquez, acudiu a Porto do Son para anunciar unha campaña que vai lanzar a Xunta durante este mes de agosto para sensibilizar a poboación para que realice un uso responsable da auga.
nun momento, ademais, como é a temporada estival, na que este ben tan prezado pode escasear. Unha serie de recomendacións a través de campañas que vai a sacar a Xunta de Galicia, na cal lle decimos que todo o mundo ten que aportar. Dende os máis cativos ata os avós da casa, con cousas sinxelas, pero que acaban sumando e acaban aportando. Dende pechar o grifo cando estamos lavando os dentes, pasando por duchas rápidas en vez de baños moi prolongados, e a partir de aí, se temos piscina, o que non podemos é estar continuamente renovando a auga desas piscinas. Hai que facer o tratamento, pero non a renovación. E cando se trate de regar, bueno, pues ver hasta onde somos capaces de facer o rego. E ese rego temos que facelo ou ben a primeira hora da mañá ou ben xa ao anoitecer, de maneira que non se evapore e, polo tanto, bueno, o resultado sexa o que perseguimos. Na súa intervención, a conselleira aludiu tamén ás diferentes actuacións realizadas pola Administración Autonómica de cara a mellorar as redes de abastecemento de auga de diferentes concellos de Galicia, nas que se investiron máis de 3,3 millóns de euros para a execución de obras coas que minorar as perdas nos sistemas de suministro. Primeiro con auditorías, para que se coñeza de primeira man onde temos as pérdidas desa auga, e o caso de Porto do Son, que fixo a súa auditoría, e os que teñen esas auditorías despois dámoslles axudas. Este ano 3,3 millóns de euros que van destinados aos concellos para que realicen esas pequenas obras que, si contabilizamos todo Galicia, topámonos que un 39% das pérdidas que temos de auga pois é por esas tuberías, porque temos unha Galicia con unha dispersión enorme e, polo tanto, hai que facer renovacións. Neste sentido, o alcalde Luís Soujo aludiu o investimento realizado no Concello nos últimos anos en materia hidráulica con axudas da propia administración. Así, fixo referencia a diferentes actuacións que supuxeron a optimización da rede de abastecemento municipal por un importe de 1,5 millón de euros. Nos levamos invertido, e gracias á Consellería e tamén a Augas de Galicia, máis de 1,5 millón de euros en mellora da rede. Así foi que, con a axuda e con todo o que é o Fondo de Compensación Ambiental que nos dá a Xunta de Galicia, todo, absolutamente todo, o invertimos na mellora da rede de abastecimento de agua. Arreglamos o manantial que temos en Valiantes, cambiamos a tubería, casi 3 km de tubería para que non houbera perdida ninguna, melloras na ETAP, melloras no punto de bombeo daqui do río Portobello, melloras tamén no punto de bombeo de Quintáns. E o que estamos facendo tamén é concienciando a xente para que cambie tamén e mellore os contadores de cada domicilio. Segundo el avanzou, o Concello traballa tamén na man de Augas de Galicia nun novo proxecto de captación no río Xieira para dar servizo a través da rede municipal ás parroquias de Queiruga, Camaño, San Pedro de Muro e Xuño, que durante a época estival teñen tamén problemas de suministro. Estamos traballando xa con Augas de Galicia, a Consellería de Medio Ambiente, para ser capaz de facer unha captación no río Xieira a unha altura máis ou menos de aldea de Prado do Monte e facer aí unha etapa e abastecer a todas estas 4 parroquias. Facémolo así para que os veciños de Queiruga e de Camaño e de Xuño e de San Pedro pois podan tirar dos seus manantiales e se chega un momento crítico nos poder abastecerlle esa agua. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, recibiu esta mañá no Pazo Provincial o alcalde de Rianxo, Julián Bustelo, para analizar diversas iniciativas de interese pro municipio. Un dos asuntos abordados na reunión gardou relación co proxecto da residencia para persoas maiores que a institución provincial impulsa en Rianxo, dentro do programa que inclúe a construción de 3 centros de ámbito comarcal na provincia coruñesa, os que se suma, ademais do de Rianxo, outros 2 nas Pontes e en Ordes. Durante a xuntanza, o rexedor rianxeiro trasladoulle ao presidente provincial o interese do Concello en rehabilitar o Pazo de Rianxiño, adquirido no seu día pola administración local, coa intención de pôr en marcha nel un centro de día. Neste momento, tal como detallou o alcalde, xa existe un proxecto e contase con diversos permisos sectoriais. A reunión serviu para abrir posibles vías de colaboración entre ambas institucións á hora de desenvolver un proxecto de tal envergadura.
Máis de 44.000 persoas descargaron o bono peixe na provincia de Pontevedra, 1.400 delas no concello de Vilagarcía. Son datos achegados esta mañá polo delegado do Goberno da Xunta en Pontevedra no marco da súa visita á Praza de Bastos Vilagarcía. O bono peixe é precisamente un bono que ofrece a Xunta para promocionar a compra de peixe, non? Eu creo que son todo facilidades para que é moi sinxelo, porque cun simple código QR que lle enseñemos pois ao que nos está atendendo nos fai toda a operación, non temos que facer nada. En Vilagarcía hai ao redor dunha quincena de establecementos adheridos e 280 na provincia de Pontevedra. Reguera explicou que os números de descargas poden medrar nos vindeiros días, xa que o prazo de adhesión continuará aberto ao longo de toda a vixencia do programa de fomento do consumo. Recordemos que estes bonos permiten aos consumidores acceder a descontos do 25% nas súas compras ata un máximo de 5 euros semanais. No caso de non facer uso de parte do saldo, poderase acumular nas sucesivas ata un máximo de 25 euros. A campaña conta cun orzamento total para toda Galicia de 2,5 millóns de euros. O Salón de Plenos do Concello de Ribeira acollía este mediodía o acto oficial de recepción ás familias da localidade que participan no programa Vacacións en Paz, que pon en marcha a Asociación Solidariedade Galega co pobo saharaui. Este ano son un total de 4 as nenas que pasarán os meses de verán en Ribeira, xunto con familias da localidade. No acto presidido polo alcalde Luís Pérez, e no que tamén participaron outros membros do equipo de goberno, destacouse a importancia desta iniciativa, que sirve para dar visibilidade tamén á situación do pobo saharaui nos campamentos de refuxiados de Tinduf. Dende o Concello quixeron recoñecer tamén o labor das familias de acollida. Durante o acto, as cativas foron agasalladas cun pequeno regalo por parte do Concello. Facemos unha pausa para a publicidade, voltamos de contado. Lousame nomeará como fillos adoptivos do Concello os artistas Alfonso Costa e José Luis Beiras Manteiga. O acto do seu nomeamento terá lugar mañá mércores na Igrexa Parroquial de Camboño. O acto previsto para as 8:30 da tarde está aberto á veciñanza en xeral e da parroquia de Camboño en particular, xa que onde residen ambos os dous artistas. Alfonso Costa e José Luis Beiras recibirán as súas distincións de mans da alcaldesa Teresa Villaverde en representación da Corporación Municipal, que no último pleno aprobaba por unanimidade estes nomeamentos como recoñecemento ás súas longas traxectorias artísticas, ambas avaladas polos premios acadados e a crítica. O director do Museo de Artes do Gravado de Ribeira, Xoán Pastor Rodríguez Santamaría, será o encargado de facer a laudatio de ambos os dous artistas, na que recollerá os múltiples méritos e logros que os fan merecedores do nomeamento como fillos adoptivos do Concello. Entre o 7 e o 10 de agosto, Vilanova celebrará a 31ª edición da Festa do Mexillón e do Berberecho. O epicentro gastronómico será a carpa que se instalará na Praza do Castro. Ali a organización agarda vender máis de 5.000 racións destes bivalvos entre uns 600 comensais por cada quenda. A apertura da carpa gastronómica será xa o xoves 7 a partires da 1 da tarde. Estará aberta ao público entre a 1 do mediodía e as 4:30 da tarde e dende as 7 ata as 11 da noite. En canto á vertente musical, actuarán en Vilanova a Orquestra Panorama o día 8, o Grupo Milladoiro o sábado 9 e Roi Casal o domingo 10. Será precisamente nesta última xornada, a do domingo, cando se celebre o pregón e se entreguen as distincións do Mexillón. Polo de momento os nomes dos galardoados se manteñen aínda en segredo. Será 1:30 do mediodía. De xeito paralelo, a Avenida do Recheo acollerá entre os días 8 e 10 de agosto a 21ª edición da Feira de Oportunidades do Comercio Local, organizada pola Asociación Vilanova Centro, contará coa participación de 22 stands que ofrecerán ao público un amplo catálogo de produtos e artigos a prezos de saldo. ¿Se va a ampliar la carpa un poco? No. Sí, se va a ampliar la carpa porque el año pasado no dio abasto y este año, eso son buenas noticias, quiere decir que hay una previsión de incremento de un
15-20%, a ver en qué da al final con respecto al año pasado, y por lo tanto pues ampliamos la carpa, la forma de entregar los tickets y todo, para que sea más ágil, porque al haber más gente pues hai que darle máis brasa. E, bueno, empezamos os xoves, o verles temos pois o gran espectáculo aquí de Panorama. A verdade é que este ano pois as actuacións van en 3 puntos do pobo, para que a hostelería e todos os comercios locales vexan. Vamos facelo a Panorama aquí, despois temos Milladoiro, no que é a Praza do Castro, e despois temos o domingo Roi Casal no Xardín Umbrío, non? 3 actuacións de renombre, nas que, bueno, pues invitamos a todo o mundo a vir a Vilanova este fin de semana. E tamén esta fin de semana outro bivalvo será o protagonista en Noalla, no concello de Sanxenxo. A parroquia celebra a 32ª edición da Festa da Ostra e a organización conta con repetir o éxito de anos anteriores. De feito, agardan vender ao redor de 25.000 unidades. E, bueno, esperemos que sea un bo ano da festa, porque temos unha ostra magnífica, temos un viño que o ano pasado foi de todo o mellor posible que tuvemos. Nós contamos repartir 22.000, porque levamos colgado 2 anos por pedir 20.000 e 22.000, depois quedamos, polas tardes, principalmente os domingos, quedamos sin ostra. Este ano temos 25.000, están na depuradora, para se hai aumento, que tengamos repuesto de ostra, non vamos a hacer problema ningún. Convidar a tanto os veciños como os visitantes á 32ª Festa da Ostra, que son anos, é dicir, está bastante consolidada, é un marisco que, se alguén quere disfrutar do sabor a mar, ese é o marisco por excelencia, o marisco por excelencia tamén de Noalla. Evidentemente, moitísimas familias vive a conta das bateas da ostra, entonces nada, convidar a que todos pasen pola carpa, e que pasen, sobre todo, venres e o sábado, non vai a ser que o domingo queden sin a ostra. A festa comezará xa este venres e desenvolverase ata o domingo. Será nunha carpa que se instalará na contorna do campo de fútbol de Noalla. A ostra será a protagonista, pero non o único que se poderá comer nesta cita gastronómica. Haberá tamén mexillóns, sardiñas, polvo, churrasco ou empanada, todo a prezos populares. A dúcia de ostras estará a 12 euros. Ademais, a festa estará amenizada con charangas e gaiteiros. O Aquí Canta se dará o tiro de saída en Pontevedra ás festas da Peregrina. A cita será 8 de agosto ás 9 da noite da man da Asociación Cultural Maravallada. A comitiva percorrerá co seu canto colectivo as prazas de Curros Enríquez, o Teucro, o Teatro Principal e Santa María. Para facilitar a participación, os organizadores repartirán as letras das cantigas nos diferentes puntos para que todas as persoas presentes poidan seguir o fío dos directores e cantar sen dificultade. O repertorio estará composto por 20 cantigas, interpretándose 5 por praza. Este 2025 haberá un total de 5 incorporacións melódicas novas. Ademais, a Treboada do Baixo Miño acompañará os participantes de praza en praza. Un percorrido sentimental polas cancións que moitas veces nos definen, nos caracterizan como persoas, pero sobre todo son temas, son cancións que demostran que somos un país que sabe crear, un país que é quen de manter vivo este acervo destas cancións que todos e todas cantamos. E como vos decía, somos unhas privilexiadas, uns privilexiados porque estamos asistindo ao nacemento dunha tradición. Entón, cando decidimos facer este evento, era do tema este de facer un canto colectivo, non? Nos levamos moitos anos cantando cancións tradicionais, pero queríamos, tamén levamos moitos anos facendo os cantos de taberna da cidade de Pontevedra. Entón, como víamos a grande aceptación que tiñamos canto de taberna, pois decidimos facer un evento, digamos, máis amplo a nivel colectivo e no que poidera participar pois moita máis xente, non? O vindeiro 23 de agosto, Vilanova estrea proposta de ocio dirixida principalmente á mocidade. A explanada do Terrón na contorna do campo de fútbol acollerá a primeira edición do Bivalvos Fest. Actuarán os DJs Michenlo, Dumore e Grupo Amigos, tamén os locais Maki e Carlos Barral.
E dende logo pois unha oportunidade, non? Unha acción de verán para toda a xuventude galega, pero tamén para toda a xuventude da provincia de Pontevedra e para a xuventude arousana. Creo que ademais con este festival dinamizamos esta zona e tamén damos oportunidade a artistas locais como son Maki e Carlos Barral, que creo que é importante apostar pola xuventude, apostar pola cultura. Dentro deste parque de 40.000 metros cuadrados que se está conformando aquí en el Terrón y que es un sitio pues que cada vez se utiliza más tanto esto como el Pazo de Vista Real, ¿no? Es un sitio que tiene todos los servicios, tenemos donde aparcar coches, tenemos espacio, tenemos naturaleza y qué mejor sitio que disfrutar de este verano con este tiempo que tenemos que aquí. En Noia presentábase unha nova edición da travesía a nado solidaria entre o Porto de Testal e o Freixo. A proba, que non ten un afán competitivo, celebrarase o vindeiro 15 de agosto. Está organizada pola Asociación ADECODEA e o Concello. Como ven sendo costume, o vindeiro 15 de agosto, aproveitando a xornada festiva nacional, volverá a celebrarse a travesía a nado solidaria entre o Porto de Testal e o Freixo, que chega este ano a súa 23 edición. A proba, que non terá un afán competitivo, está organizada pola Asociación ADECODEA e o propio Concello noiés e busca a promoción do deporte adaptado. Arrancará a partir das 11 da mañá dende o Porto de Testal. Unha iniciativa que ben sabedes que non é unha proba competitiva, que é unha proba para disfrutar, para que a xente veña a nadar e a disfrutar do transcurso desta ruta, que é pois nada máis e nada menos que 3 kilómetros que se fan a nado saindo do Peirao de Testal e chegando ata o do Freixo. Esta travesía pretende ser unha festa do deporte inclusivo. Naceu para reivindicar a inclusión a través do deporte, para que darlle visibilidade a que o deporte das persoas con discapacidade tamén é deporte, non todos, independientemente das súas capacidades, pues, teñen que ter un entrenamiento, unha disciplina para acadar uns resultados. Nos reivindicamos que o deporte das persoas con discapacidade non é máis que outra modalidade deportiva. Un dos aspectos nos que máis se incide na proba é na seguridade dos participantes. Aportamos un seguro individual a todos os nadadores, a parte de seguridade civil, que non ten nada que ver cos seguros que aportan as federacións deportivas. E tamén temos un número de embarcacións bastante máis significativo do que exigen as normas de seguridade. Nos piden unha media de 20, ou sea, unha embarcación por cada 20 nadadores, nos superamos o de unha embarcación por cada 10. Que é unha actividade que pode facer calquera, é inclusiva, entonces hai apoio, como comentou antes Pepe, de moitas persoas que van a estar atentas a calquera circunstancia, cansancio ou demais, e animar a toda a xente que, como decía antes Pepe tamén, non esperen ao último día, porque suele pasar isto sempre en deportes, en diferentes eventos, sobre todo deportivos, de que a xente espera ao final. Pero animádevos e apuntádevos canto antes para que todo sea moito máis fluido. O número de prazas disponibles será de 100, que a organización agarda completar, visto o bo ritmo de inscripcións. Poderán realizarse ata o martes 12 a través da páxina web de M-Sports, cun prezo de 15 euros. Os actos de celebración do 80 aniversario da Sociedade Deportiva Teucro encaran a súa fase final en Pontevedra. Unha das últimas propostas celebrarase o vindeiro 14 de agosto con varias citas a nivel deportivo. Dunha banda, ás 11:30 da mañá, o edificio administrativo da Xunta en Benito Corval acollerá unha charla coloquio gratuita na que participarán o exseleccionador de balonmán Manolo Cadenas e Zupo Equisoain, xunto aos pontevedreses Víctor García Pillo, Sergio Carballeira e Edu Agulló. Xa pola tarde celebrarase o torneo internacional Helenes. No seu marco enfrontaránse a 7:15 o primeiro equipo do Teucro contra unha selección galega de xogadores de Primeira Nacional. Por outra banda, veránse as caras ás 9 da noite o BM Granollers e o SL Benfica portugués. A entrada para asistir aos dous encontros ten un custo de 10 euros. Un clube que achega numerosas leccións de vida, non só de deporte, un clube que aprendeu a levantarse, a rexurdir e hoxe presentan os seus 80 anos de historia con un torneo histórico, un torneo europeo
un torneo de alto nivel no que imos a demostrar por que temos nesta cidade esa relación co balonmán. Nuestro objetivo era remover esas memorias de varias generaciones de pontevedreses que han estado vinculados con el Teucro en estos 80 años y lo que quisimos es hacer determinados eventos que evocaran esa memoria, ¿no? Con esta información deportiva rematamos o informativo de hoxe. As novas do día volve a Canal Rías Baixas mañá, como sempre, a partir das 9:30 da noite. Sexan felices.